iniciativa é que o Partido Popular se mova. É o goberno deste país. Os parados non poden ser o pavimento sobre o que o Partido Popular faga o seu camiño triunfal ou pensan eles a Moncloa. Porque están na lógica de que canto pior, millor. Canto pior vai o paro, millor, porque así votamos a culpa ao PSOE e nos temos máis fácil o camiño a Moncloa. Os parados galegos non son moeda de cambio nesas liortas entre o PP e o PSOE. E os parados de Bergantiños, menos. Por tanto, o que emprazamos é o Partido Popular a que asuma que é goberno, que o paro é responsabilidade súa, e, por tanto, que nos explicite, que nos explique que medidas vai adoptar para crear emprego e dinamizar económicamente a comarca de Bergantiños. A que nos esclareza cando vai abaratar o prezo do solo industrial e ofrecer axudas ás empresas para instalarse nesta comarca. E a que nos explique tamén, estaría ben, ainda que, a verdade, é unha pregunta retórica porque xa o sabemos, que criterio seguiu a Xunta de Galiza para distribuir entre os concellos os fondos de cooperación local destinados á creación de emprego. Xa o sabemos porque é evidente, cando os datos non hai que ser un lince, non, para tirar a conclusión correspondente. Esta é a cuestión. Nos, desde logo, como Bloque Nacionalista Galego, entendemos que non se pode facer demagoxia nesta materia, que non se pode disfrazar a realidade, que seguramente non hai solucións básicas, pero que hai que facer é traballar. E traballar quere decir promover a instalación de empresas no solo industrial que xa está creado, axudar económica e técnicamente os sectores productivos que van crear emprego, apostar pola licitación pública, apostar polos servizos públicos, colaborar, porque é responsabilidade de todos cos concellos nesta tarefa de crear emprego, é dicir, xusto o que o Partido Popular non fixo nestes 12 meses. Quedanlle 3 anos, consumiron xa a cuarta parte da legislatura do seu mandato, pero ainda teñen 3 anos se queren comprometerse con Bergantiños e se queren comprometerse con Galiza.